Nos viñedos das Rías Baixas xa se poden ver pequenas follas. Esta vexetación indica o comezo da etapa de brotación. Xa levamos aí 2-3 anos que cada vez se está adiantando, non? Ben é certo que estes días atrás de frío sí que retrasou un pouquiño o proceso, pero se non, pois xa estaríamos un pouquiño máis avanzado, non? Non sei se é cambio climático ou que sea, pero sí que cada ano no inverno hai menos frío e entonces eso nos está acelerando, por suposto acortando os meses de poda, porque hai que afrontar moitas podas en eses 3 meses de inverno. Este adianto da brotación ten un risco, é que aínda estamos en época de xeadas. O que bote máis temprano, pois bueno, podes agotar un pouco máis a viña, pero bueno, en Galicia pois eso non é tampouco un problema grande, non? Temos unha terra fértil e se recupera enseguida. De feito, igualase toda a brotación, aínda que haxa viña sin brotar, acaba igualando a vendimia, igual que todas, non? O sea que a terra, o problema é iso, é unha helada que nos poida vir e coar llemar fora, pois nos pode deixar sin uvas, ese é o gran problema. Nesta época comezan a realizarse os primeiros traballos como control da vexetación do chan, pero tamén poden chegar a darse os primeiros tratamentos para evitar enfermidades. Pois en esta época pois sería para a escoriosis, que afecta as 3 primeiras yemas de cada brote, e polo tanto, cando se forman as 3 primeiras yemas, pois son en esa, cando as yemas empezan a hinchar, en ese momento cando hai que dar o tratamento, non? En aquelas parcelas que xa detectaron na poda que teñen moita escoriosis. Os traballos do chan poden facerse con total normalidade. O importante nesta época é que os viticultores preparen e limpen as ferramentas que serán necesarias nas vindeiras datas.